Segue aí. Unha aperta, Laureano. Tenos que acompañar. Que vergonza. Na igrexa. Isto estaba na chaqueta do Interfecto. Non levaba eso. E a carta de México. Matou a Claudio para roubala. E tamén atopamos isto no Eldorado. É a arma do crime, un 38 milímetros. Así que o esqueleto que atoparon sería o verdadeiro Laureano e o alcalde Eusebio Quintas. E que fago eu aquí? Debería sentir algo, helada. A min tamén me custa crelo. Daría calquera cousa porque o resultado fose outro. Se cadra equivoqueime de profesión. Fixo o que tiña que facer. Demasiado tarde. Puiden evitar a morte do carteiro. Se saímos desta, deixaremos a vila e xa non terán que avergonzarse. Se Laureano sae desta, non teredes por que deixa a vila. A súa inocencia quedaría probada. Inocente ou culpable. Esta vila xa o condenou. Rógovos que na miña presencia non se mencione a ninguén desa familia. Rógovolo. Ese home fixo moito dano a esta vila e a esta familia. Créame, coñezos moi ben. E cando un asasino é descoberto, cambia a mirada. De súpeto, ten os ollos diferentes. É como se puideses ver toda a maldade que hai dentro. Laureano non ten esa mirada. Tráioche café, Laureano. Pero que faz? Tenente, non debería... Garda os seus consellos para cando llos pida. Tome esta carta e leve a comandancia. Que? O que é o deixa de ser non é cousa súa. Que leve outro. É unha orde. Non pode deixar a Garda Civil. Deixar a Garda Civil. Foi a única decisión acertada que tomei desde que mataron a don Dionisio. Entón escriba outra carta cando estea sereno. Obedeza! É a derradeira orde que lle dou como superior e se non o fai, abrireille un expediente. Non cree que Laureano sexa culpable? Pois entón deféndao. Xa, están don Tomás e a súa nai, non? Ti que farías? A ti a borracheira fete máis divertido. Creo que sí. Que sí? Sí. Vou defender a Laureano. Collo en prenda. Devolverei cando teu pai estea de volta. Moitas gracias, don Pablo. Moitas gracias. Que foi iso? Tiros. Saia así. Vamos. Confía en mí. Sí, sí. Nada. Alguén que botou munición nunha... Outra vez, non. Fuxir é a única solución que ten. A Portugal e desde ali a Argentina. E comezar unha nova vida cun novo nome. É a miña familia. Eu mirarei por eles. Non lles a faltar nada. Xa non queda esperanza, Laureano. Só ten dúas opcións. A fuxida ou o garrote. Fuxirei. Ben, podo conseguir un coche para o domingo. Quixera despedirme de Leocadia e Paquiño. Non, a Garda Civil mirará toda a vila e falará con todo o mundo. Mirarán primeiro no Eldorado e despois aquí. Poñeríaos en perigo. Isto témolo que facer sós. Onde me podo gochar? Na Fraga, vostede coñece a ben. Mañá agoches alí e volva por aquí á noite.
Eu estarei no agardando e terei todo listo para marchar ao día seguinte. Gracias. E, sobre todo, coide que non o vexe ninguén. Bos días, Leocadia. Acabo de saber que... A que ben? Blanche estivo aquí poñendo todo do revés. Pero se quere ainda pode mover 2 bocais de viño que acaban de chegar. Sí. Tamén o de onte. Agora xa teño un bo abogado para defender o meu home. Só quero que volva, non que ande por aí fuxido. Xa atoparon? Non, creo que non. Por favor, non lle faga dano. Vostede é o tenente. Non. Xa non. Tenente, ten que vir. Que pasa, Blas? Anselmo da Furaolas topou con Laureano. Está ben. Os da Furaolas son camarados. Só ouviu ir cara a Fraga pola mañá cedo. Non lle fagan dano, por favor. Non, claro que non. Por nós non se preocupe, pero Anselmo foi buscar a Silvino, seu irmán, e ian cas escopetas cara a Fraga. Cabo. Non se preocupe, Leocadia. Deterémolos. A Laureano non lle vai pasar nada. Vamos, Cabo. Paquiño, ven. Vamos a almorzar. Ainda queda arroz con leite. Xa verás como Venceslao atopa a teu pai e non lle pasa nada. Matilde, onde están os cartuchos? Para que os quere? Dame os cartuchos. A xiña volveu de falar con Pombo. Somos homes de poucas palabras. E agora dame os cartuchos. Estivo aquí Silvino, o da Furaolas. Contoume... Matilde, teño presa. Contoume o da fuxida de Laureano, e que media vila botouse o monte tras del. E agora vostede, mi padre. Teu pai ten anos para saber o que ten que facer. E tamén para guardar cartuchos de reserva. Pois non faga ninguna tolería. Pablo díxome que o defendería, Laureano. Eso é porque pensa que non é culpable. E eu tamén... O señorito Veiga, que faga a súa parte. Eu farei a miña. A parte dos fillos da Furaolas, vin a máis homes ir con armas cara a Fraga. Vano matar. Quen lle axudou a escapar buscoulle a desgracia. Interroguei a muller e vixiei el Dorado toda a noite e nada. Debe ter un cómplice.
Atoparémonos antes. Entre Laureano e todos eses bravucóns vai ser unha boa cacería. Laureano na cela da esquerda e os outros na da dereita, meu tenente? Non me chame así. Pero, tenente... E moito me temo que vai ter que ir só. Pois non vou dar feito. A miña carta de dimisión xa debeu chegar á comandancia. Xa non podo levar estes galóns, nin estas armas. E xusto cando a vila máis o necesitaría. Laureano escapoume a min, igual que o cego. Eu son un mal vigilante e vostede non fixo nada. Ese é o problema, Cabo, que non fixen nada. E agora tampouco podo facer. Abriránme expediente. Creo que a quen van a abrir o expediente é a min. Que significa isto? Por desobedecer unha orde dun superior. Por unha vez, Cabo Blas Pizarro, permita que lle dé a man. Os dous cometimos erros, pero o seu feliz despiste. Danos outra oportunidade. Vamos. Vamos. Paquiño, o almorzo, ven. Paquiño, tens que comer algo. Paquiño, estás aí? Hola, Matilde. Non verías a Paquiño? Non. Que lle pasa? Ai, meu Deus. Primeiro o home, agora o rapaz. Pero que lle pasa a Paquiño, Leocadia? Seguro que foi ao monte buscar a seu pai. Está segura? Os da Furaolas e todos eses homes que se botaron ao monte vanos matar ao meu home e ao meu fillo. Deixe, que chamo por teléfono. Matilde non vos debeu chamar. Estas son cousas da Garda Civil que para iso cobran do Estado. Venceslao e Blas xa non estaban no cuartel. Tamén deben estar buscando a Laureano. Meu Deus, criei dous fillos entre algo dous para velos ahora así, tiralos polo monte. Mi madre, que é un neno, e vostede é a súa madriña, debería estar preocupada por él. Estou, non? Tan medoñento son no monte. Pero é que hai xente de máis. Todos somos poucos para buscar o neno. Mi madre, que é eso? Pistolas de duelo. Un cliente regaloullas a voso pai. Gracias a Deus nunca se usaron. Colledeas. Non nos van facer falta. Faime caso, Pablo. Laureano pode ser perigoso e se fixo con escopeta. Levar armas é a mellor maneira de que nos peguen un tiro. Se non imos armados, non somos unha ameaza. Vou abrir. Teu irmán é un home de Deus e pase, pero ti, Pablo, matou a don Dionisio polas costas e a ti disparouche un tiro no ombro. Non o puiden ver. E xa sabe o que penso sobre Laureano. Bos días. Matilde contoume de Paquiño e pediume que os acompañase, se non é molestia. Ningunha. Imos. Mi madre non se poña nerviosa. Non vai pasar nada. Crisanto. Sí. Meus fillos non as quixeron, pero vostede colla unha polo que poida pasar. Vostede cree? Fago o favor. Coídame dos fillos. Está ben. Bos días.
Onde yo poño? Ai. Isto. Fixen algo? Non, muller. Era un regalo que lle ia facer Laureano a Paquiño pola comunión. Unha película na que saen bichos dos que lle gustan ao rapaz. O que lle custou conseguila ao pobre Laureano. E canto lle berrei por traerlle máis cousas desas ao rapaz. Veña, tome o leite, que non lle vai sentar mal. Que Deus che pague, pero non me entra. Con esta dor de cabeza... Son os nervios. Chamei a señorita Inés. Vai mirar a ver se ten algo na botica. Vira agora. Inés? Que amable. Ti é máis ela. A xente tórceme a cara para non ter que saudar. Eso é porque non saben que dicir, Leocadia. Nunca lle fixamos mal a ninguén e agora todos pensan... Non se preocupe. Pablo demostrará que se equivocan, xa verá. Se non o matan antes, a ele o neno. Eso non vai pasar. E veña, tome o leite, que está quentiño. Tome. ¡Quieto! ¡Quieto! E ti larga, vaite. Veña. Polo de agora ves conmigo. Usted tamén quere matar o meu pai? Se vou como usted non lle fará nada, non? Matar é unha cousa moi seria, Paquiño. Falemos de outra cousa. A saber por onde anda. Paquiño corre como unha lebre. Eso que escuitamos antes. Parecía un disparo. Pero se fose algo malo, escuitaríamos máis barullo. Non é, Crisanto? Crisanto, está vostede canso? A falta de costume. Espero non resultarlles un estorbo. Cantos máis ollos sexamos, mellor. Imos descansar un pouco. Non. Non, xa lle custa entrar ao aire canto máis ao fume. Como escaparía, Laureano? Alguén non tivo que axudar. A muller ou o neno. Non. Onte estaban moi contentos porque o ia defender. E hoxe estaban desfeitos porque escapou. Un cómplice. O vello aquel. O cego. Imposible. Pablo, para min o da fuxida... Se fose inocente non tiña por que escapar. Mentres estea desaparecido, o caso segue aberto. E non poderemos demostrar a inocencia de Laureano. Se cadra o verdadeiro asasino. Especulacións, Pablo. Serán, pero... O asasino, un cómplice ou un amigo con boas intencións e pésimos resultados. O caso é que os temos que atopar. A ele e ao rapaz. Ben falado, Crisanto. Imos. Non escoitaches eso? Por ali. Pareceume ver algo por ali. Ve como non é un estorbo, Crisanto. A paciencia que tivo comigo foi o que me conquistou del. Tiven pretendentes máis guapos, pero cansábanme. A ver, Leocadia, tome isto dun grolo. Ai, sabe a rayos. Tome un pouco de auga. Faralle ben? Soñaba cun príncipe azul e tiña o diante desde había moito tempo. Esas cousas pasan. Ás veces te lo diante non o ves. Ou non o queres ver. Que é isto? É unha pegada? Non, non é del. Meu
pai ten o pé máis grande. Tamén eu medía os pés con meu pai, que na gloria estea. E tamén os tiña grandes. Ao principio parecían enormes, que eu nunca ia ter uns pés como eses. E despois? Despois medrei e descubrín que meu pai era moi baixiño. Aos 16 anos se lle sacaba un anaco así. Eu tamén vou ter os pés grandes. Ou máis grandes. Ou non, nunca se sabe. Non sabe onde ir? Estou mirando. Non o sabe. Se non paras de falar, vaise meu sentido. Atopei isto no bosque. Delle un ao meu pai cando estaba no cárcere. Por que non mo dixeches antes? Non confiaba. E agora sí. Dime onde o topaches. Paquiño! Así, o único que imos conseguir é que saiba cando agocharse de nós. De nós non se agocharía. Se cadra perdeuse. Debe estar canso e agardando que o atopemos. Estamos buscando unha agulla nun palleiro. Un amigo meu contoume un bo sistema para atopar unha agulla nun palleiro. E como? Prendéndolle lume ao palleiro. Parece unha idea sensata. Prenderlle lume á fraga. Agora mesmo volven para a vila. Ben sei o que estaban facendo e non quero oír máis mentiras, entendido? Sí. Poden pasar a tarde polo cuartel para recoller as armas. Entón saberei que fago con vostedes. Porque isto non vai quedar así. Arreando! Veña! Xa escoitaste o tenente, veña! Largo! E dereitiños para acá. Estivo moi ben, meu tenente. Meteulle o medo no corpo. Ainda hai máis. Faloulles como a un general. A eles e máis a Canito, que atopamos na pedra rachada. Pois a ver se atopamos a Laureano antes que un deses energúmenos. Que aquelo? O que? Por aquí, meu tenente. Disparouse só, meu tenente. Que foi? Non mires. Mi padre! Non é teu pai, Paquiño, pero mellor non mires. Debe levar varios días morto. Que cheiro. Paquiño! Menos mal. Tela túa nai asustadísima. Quen é? É o cego que fuxiu do cuartel. Que pasou? Non se acheguen. Vela, aí o teñen, de corpore insepulto. Que Deus o recolla na súa gloria. Agora arrédense do corpo, por favor. Poden estar estragando algunha pista. Arrédense. Alguén debería levar o rapaz á vila para tranquilizar a súa nai. Sí, vou eu. Vamos, Paquiño. Veña, rapaz. Vai co teu padriño. Eu coidarei de que non lle pase nada a teu pai. Todos cuidaremos deso. Parece que foi a queimarroupa. E que non fixo preocupouse de non deixar pegadas. Ademais, xa pasaron moitos días. Aquí parece que hai unha. Miren. Non é de Laureano. El ten os pés máis grandes. Certo. Cabo, vai avisar o xuiz para que veña a levantar o cadáver. Despois volva aquí e saque un molde desa pegada. A súas ordes, meu tenente. E teña cuidado con eso. Sí, meu tenente. Necesita axuda? Non, que Mellor va, non. será. Vou con el logo. Non foi Laureano. Non se precipite, Pablo. Esa pegada non ten por que ser do asasino. Ademais, Lauren, quen fose o asasino, tivo tempo abondo para limpalo todo. A ferida parece feita por unha bala idéntica que matou a don Dionisio.
E a Claudia? E a Susana? Posiblemente. Elvira. Para, Matilde, viñéchesme a facer compañía e non limpar a casa. Deixe. Así vaiseme mellor o tempo. Deus cho pai, de non ser por ti, home. Leocadia, aí veñen. Paquiña. Onde andabas? Buscando o meu pai. Meu santiño, non sei que facer contigo. Vai comer algo, anda. Veña. Atoparon a Laureano. Ala quedan os gardas e Mailos Veiga buscando. Trae moi mala cara. Poñolle algo. Un café, unha copa de augardente. Non, nada. Deixa estar, Leocadia. Mi madre, vimos un morto. Verdade, padriño? E cheiraba... Ai, Virxe Santísima. O cego que escapara do cárcere. Levaba varios días no monte. Unha visión terrible. Case que sí, unha copa de augardente virame ben. Outro morto máis. É o meu Laureano. Acouga, Leocadia. Xa verás como dan con el. Se non me matan antes. Dá tranquilidade que Pablo estea con Venceslao. Xa. É que aparece ese Paquiño. E verte comer a ti dese xeito. Ai, Tomás, se as cousas volvesen por fin ao rego. Falta que atopen a Laureano. Para que mencionas ese nome? Tranquilícese, mi madre. Esta vila non dormirá tranquila mentras non o prendan e pague por todo o dano que fixo. E teu irmán? Ainda quere defendelo? Non sei. Tomás. Supoño que sí. Fala con ela, ti farache caso. Pablo é teimudo. Como a seu pai. Como a súa nai. Eso é bo. El cree no que di e vai loitar por eso. Por un home que cree inocente. Ainda que se arrisque a facernos dano. Custa asumilo, pero eso é ter nobreza. Antes non o faría. Co cómodo que foi sempre Pablo. Pero agora cambiou. Pabliño. Sí, é certo, cambiou.
Pero equivocaste, Tomás. Eu non fun así. Non cando debería serlo. Non diga eso, mi madre. Paquiño, non estás comendo nada. Non me entra. Veña, aínda que sexa por tranquilizar a tua nai. Leocadia, teño novas. Atopárono? Non, pero estiven con Blas. E contoume que entre Venceslao e os Veiga botaron a todos os homes que había no monte. Esas son boas novas, non? Sí. Xa verás como o atopan de contado. E Indalecio? Indalecio. Tamén saíu o monte a buscalo. Pero tranquila, non lle fará dano. Matilde, ti és moi boa. E o que estás facendo non hai cartos que o paguen. Pero... Ai, miña nai, prefiro non pensalo. Leocadia, Matilde ten razón. Indalecio pode traballar para Pombo, pero non é un criminal. Xa, é o meu home, sí. Pero que lle pasa a esta vila? Volvéronse todos tolos. Ata que Laureano este aquí na casa, non estarei tranquila. Inés. Non avisei. Co rebumbio que haberá na vila, seguro que xa o saben. Sí, pero non é a primeira vez que yo fago. Pasa algo? Non, é que... Onta noite bebín e... Soltou vostede a Laureano. Como? Home, os dous son masóns. É Crisanto e o finado don Dionisio. Non se sorprenda, Venceslao. En Santiago coñecín a uns cantos. Os odiños disimulados, as reunións nocturnas, as notas agochadas na esquina de algún papel. Sabe o alguén máis? Non. E poden estar tranquilos. Gardareille o segredo. Gracias. E con respecto á súa pregunta, non. Vino con tantas dúbidas que... Foi un día difícil, sí, pero eu nunca faría eso. Se eu organizara a fuga de Laureano, faría o mellor. E agora xa estaría en Portugal, ben quentiño e tomando unha boa cena. Non me mate. Se quixera matalo xa estaría morto. Mándame Pombo. Pombo? Quere que o axude a chegar a Portugal. Ali ten un amigo co que estará ata que remate todo isto. Por qué? Págame ben. Gracias, Indalecio, pero non. Non? Hai alguén agardando por mí na vila. Non pode volver ao Eldorado, estará vixiado. Vanme axudar a fuxir. Xa está todo listo, non podo fallar. Pombo mandoume para que o axudara. Se quer volver a vila, ala vostede. Pero agora guío eu. Andando. Tivo sorte. Non é cousa de sorte. Atopou o Laureano. Parece que foi máis listo que a min. Eu quedarei un anaco botando unha ollada. Ben, se atopa algo, díganoslo. Xa pode sair. Intente facer menos ruido. Faltoulle pouco.
Laureano, xa pensaba que non ia vir. Eu tamén. Necesito descanso, non podo máis. Shhh. Sinto, víronme. Quere matarme, Crisanto. Eu non fixen nada. Tiña razón, teño que fuxir. Tranquilo. Mañá estaremos camiño de Portugal. Non podo dar un paso máis. Creo que teño febre. Collería frío. Agora suba ao meu despacho. Non teño fame. Veña, Paquiño, cea algo e despois para a cama. Boas noites. Mi padre xa estaba preocupada. Atopou o meu pai. Todo o día no monte para nada. Veña, Paquiño, cea. Mi padre, coide do neno. Achégome a casa dos Veiga a ver se saben algo. Tampouco atoparon nada. Se cadra ten algunha pista. Esta filla miña é como un carneiro. Non vas comer eso? Non. Podo. Está boísimo. Ti tamén deberías comer algo. Non me entra. Teu pai está ben. Atopouno. Dígoche que está ben. Entón atopouno. Xa che dixen que está ben. Agochouno na casa? Ou ainda está no monte? Leveino cun amigo que vai axudar. E xa dixen demasiado. Isto non llo podes dicir a ninguén. Entendido? Venceslao ten razón. É só unha pegada. Pero faime estar cada vez máis seguro da inocencia de Laureano. E como vai expoñer a súa defensa? A mellor defensa é un ataque. Non sei quen o dixo. Algún militar, supoño. Algún militar, seguro. E con eso que quere dicir? As probas que hai contra Laureano son moi claras. Máis que as que temos para defendelo. Sí. O mellor que podemos facer por ele é buscar o verdadeiro asasino. E ten unha idea de por onde ir tirando? Non. Hai que repasalo todo. Polo miúdo. Se cadra durante todo este tempo tivemos a clave diante dos ollos e non reparamos nela. Sempre que apareza Laureano. Venceslao e Blas van seguir coa busca mañá. Xa, pero e se non atopan ou se... ou se está morto? Eu podo mirar no mundo dos mortos. Eso non tivo gracia. Desculpe, non quería dicir... Non, tranquila. Son eu. Estou cansado. Hoxe foi un día moi longo para todos. Sí. Mellor é que vayamos descansar e mañá seguimos... Mañá é domingo. O luns, quero dicir. Moi ben. Adeus, Matilde. Adeus. Mañá é domingo. E non haberá ninguén no concello. En canto teña o coche, sairemos para Portugal. Daremos un gran rodeo para evitar a Garda Civil. E despois xa todo depende de vostede. Está seguro de que ninguén o viu? Ninguén. Ben. Que hora é? Preguntas, Movín. Está parado. A min tamén se me parou o tempo. Vaya, que ollo cristal. Es ben taupa. Esa manchiña? Non o sei. Vese que alguén a quixo limpar, pero sen quitar o cristal é imposible. E de que é? De algún líquido. Café. Sangue.
Comprobarei no mañá con Inés. Non lle podo mentir. Que pasou? Axudoume Indalecio. Que? Pagáballe pombo. El tamén cree que son inocente. E que lle dixo? Nada. Chegoume a vila e marchou. Pero non lle falei de vostede nin de onde veño. Tranquilo. Non dirá nada. Ese home sabe guardar un segredo. E ademais que vai contar? Que axudou a un fugitivo. Non quererá acabar na cadea. A ver... Esperemos que nada se revire mañá. Que foi aquí, mi padre? É esa cunca? El xa rematou. Só tomei as obras. As obras. E sabían a gloria. E o neno? Xa ceu. Está dentro vendo unha película. Que lle contou? Nada. Paquiño. É Jerry o pingüín. É moi divertido. Xa. Xente, vémola xuntos e despois vou meditar. Claro. Pero como que non está o coche? Necesito o xa. Amaño como poidas. Si. Dentro de 2 horas. Deixa-o diante do concello. Toca un par de veces a bucina para avisar. Adeus. Pero que fai? E se o escoitan, hoxe aquí non hai ninguén. Estragouse algo. É moi delicado. Sinto, non quixen. A ver... Que foi? Deixe. Dentro dun par de horas traerán un coche. Non sei, Crisanto. Non sei que facer. Marchamos hoxe mesmo. Antes gustaríame falar con Leocadia e o rapaz. Só por escutar a súa voz. Comprendo perfectamente, Laureano. Pero sería de tolos. Palmira, a telefonista, recoñecería a súa voz. Hola. Hola. Ah, Venceslao. É ti por aquí? Pasaba por aquí e entrei. Chama o Pablo que vai vir agora para a botica. Pablo. Claro. Pois nada. Mira, Inés. Polo que pasou antonte, eu... Que pasou? Antonte?
Pablo, entón eu bebín un pouco e... Sei, non? Eu atopeino na rúa e trouxeno aquí para darlle algo para a borracheira. E viñame a agradecer, verdade? Moi ben. Eu tamén viña a que me axudases. Pois imos á rebotica. É para ver se sabes de que é esta mancha. Cando me prenderon, pareceume que estaba nun pesadelo. Venceslao levaba tempo sospeitando, pero todo isto nunca o pensei. Na cela cheguei a dicir: Laureano, estás tolo. És un asesino e non sabes por que toleaches. Non diga parvadas, Laureano. Vostede non é un asasino. Por que está tan seguro? Somos amigos, non? Ata pensei en matarme. Ia a forcarme no calabozo, pero chegou a miña familia e non puiden. Pero que di? É esa última imaxe que teñen de min. Dase de conta, Crisanto. Un cobarde. Un home que está a piques de matarse e desaparece para sempre. Por non loitar e defenderse. Laureano, non se desanima agora, por favor. Non podo facer isto. Que fai? Agradezo todo o que fixo por min, pero voume entregar. Non o faga. Teño que facelo. Débollo a miña familia. Agora sente. Estea tranquilo. Redemo, entrouche a fame toda xunta. Matilde cociña moi ben. Ah. Pero vostede é maior. Bos días. Hola, Matilde. O remedio de Inés é moi bo. Dormín toda a noite como unha pedra. Alegro. Sábese algo? Non, aínda non. Seguro que está ben. Deus te oia. Paquiño, ti e mais eu temos que falar, non? De que? Onte cambiouche moi rápido o humor. Ai, sí. Sí, foi quedar con meu pai e toda alegría. Non sei, pregúntalle a él. Xa o fixen. Contoume que vira teu pai, pero non me quixo dicir onde. A mí tampouco mo dixo. Entón contouche algo. Mentiume. Seu pai non lle dixo nada. Mira, Paquiño, Pablo e mais eu queremos axudalo, pero para iso temos que saber onde se atopa. Que che contou? Non lle dirá ninguén? Non. Está ben. Díxome que un amigo o ia axudar. Un amigo. É sangue. De quen é o reloxo? De Paquiño. Puido cortarse ou manchalo cos dedos. Este reloxo pasou por moitas mans. Onde vas? Buscar respostas. Eu vou no axudar a escapar e logo mirarei pola súa familia. Vostede poderá comezar unha nova vida. Pero é que non o entende, Laureano. Estamos os dous metidos nun enredo e vostede decide se quere vivir ou non. podo dicir que escapei só que roubei esta comida na súa casa e... Hai algo máis. É mellor que estea calado. Laureano, non faga ningunha tolería. Non faga ningunha tolería, Laureano. Hola, Paquiño. Hola. A ver, ti e máis eu temos que falar. Vostede tamén? Eu. Só viña a falar do teu reloxo. Ah, pregunte.
Ben, atopei nel restos de sangue. De sangue? Sí, non sei se manchaches ti. Non. E que máis tivo o reloxo? Vostede, miña nai e claro Crisanto. Cando mo regalou caeu o chan e saiu o cristal. Quedou con el para mañalo. E tua nai? Aí no despacho. Bos días, Leocade. Bos días, don Pablo. Queríache preguntar se lle caeu algún líquido ao reloxo de Paquiño mentre o tiveches ti. Non, por qué? Por nada. E isto? Tamén tedes máquina de escribir? Non, debe de ser do Concello. Coa manía que tiña Laureano de traer o traballo para a casa. Por que? Pasa algo? Non sei. Non estou seguro. Crisanto? Caladiño, se non quere que isto remate nunha traxedia. Laureano. Non faga ruido. Está ben? Veu onde a min estaba canso e morto de medo. Tense que entregar. Pablo vai no defender. Estamos xuntando probas da súa inocencia. Quere fuxir. Ten a súa familia moi preocupada. Non pode facer isto. Deixao, Matilde. Eu xa o intentei e nada. Está completamente convencido. Dille a miña familia que estou ben, Matilde. E marcha. Non o fagas, Matilde. Necesito que me axudes. Vanme traer un coche agora, xusto diante do Concello. Dará un par de bucinadas. Eu vou levar a Laureano a Portugal. Ti agarda aquí. Eu chamareite desde a fronteira e logo poderáslle contar todo a Leocadia. Xa mirarei como amaño as cousas con Venceslao. Isto é un erro. Polo máis sagrado, Matilde, axúdanos. Se confías en min, axúdanos. É o mellor para todos. De verdade. Está ben, axudareinos, pero creo que se equivocan. Bos días, cabo. Será para vostede. Servidor, cumprindo co seu deber, estáse preparando para volver ao monte. Venceslao? Marchou xa. Quedamos en vernos na fraga. Que sería da lei e da orde se a autoridade dos membros do benemérito corpo non a fixesen cumprir? Abogado, aí falou vostede como un auténtico home de letras. Podo servilo en algo? Sí. Verá, queríalle botar unha ollada á carta que chegara de Mérida. Para que? É unha proba. E como abogado de Laureano teño dereito a estudiar as probas. Pois, se ten dereito... Aquí ten a carta. Gustaríame estudiala no meu despacho, se non é problema. Tamén ten dereito a eso. Aquí dependo da súa amabilidade e do seu facer, polo que teño a esperanza de que me deixe levar. Ben, pois, sendo unha xente amable e de bo facer, voulle deixar levar. Moitas gracias. Nada, con volta, Descoide. Non, se non descoido nada, non se preocupe. Que lle pasou? Nada, corteime co cilindro do órgano. Nunca o vin por dentro.
Que pasa? Nada. Achéguense. Fíxense no oso frontal do cráneo. Ten aquí unhas marcas que forman a constelación de Casiopea. Casual ou intencionado? Vou intentar reproducir o golpe que lle deron á víctima para saber que arma usaron. Que dolor cortarse con eses picos. Sí. Que buscas? Se cadra durante todo este tempo tivemos a clave diante dos ollos e non reparamos nela. Que? O catastro da casa dos pais de Leocadia. Esa é a clave? Esta ou calquera outro papel do Concello. Mira. Compara as letras da Carta de Mérida e as do catastro. O L maiúsculo está desplazado. Nas dúas. E mira, esas pequenas imperfeccións nas letras. Están escritas coa mesma máquina. A Carta de Mérida foi falsificada no Concello. E mataron a Claudio porque o puido descubrir. E o do sangue no reloxo... Que? Tivo que ser no Concello. Nin Paquiño, nin eu, nin Leocadia manchamos o reloxo de sangue. Ese cristal caíulle a Crisanto no Concello. O sangue de Claudio. Pensas que Crisanto? Non o sei. Polo Concello pasa moita xente. E esa máquina puido utilizar calquera. Aínda que o do sangue no reloxo sí que apunta. O coche. Vamos. Matilde. Sí. Ti tamén vas vir connosco. Non sería mellor que marchase. Agora, non vou dicir nada de verdade. xa é tarde para marchares. Oxe non debiches entrar aquí, maldita sexa. Vamos. Veña, átao. Rápido. Cubre-o coa manta. E que se meta baixo. Veña. Veña, sube. Que vas facer? Todo apunta ao Concello, non? O Concello, pero hoxe estará pechado. Xa. Ti non te dabas moita maña con eso das pechaduras? Era un neno, Pablo, pero no Concello... Teño unha proba definitiva da inocencia de Laureano, pero necesito buscar máis. Por que non falas con Venceslao? Vai no monte. Isto pode nos axudar a salvar a un inocente, Tomás. Desta vez estou seguro. Tomás. Está ben. Esto servirá. Vixía ben. Agora non mira ninguén. O cura de Celavella forzando a pechadura do Concello. Que vergonza. Aquí estivo un coche parado, e non hai moito tempo. Esto xa está. Vamos. Non poderíamos vir o luns como as persoas normais. E alertar a todo o mundo do que ando buscando. Non, este é o mellor momento.
Busca o que queiras e marchamos antes de que ninguén nos vexa. Estaba aquí. As máquinas non voan. Alguén a fixo desaparecer. Crisanto adoita comer no concello? En domingo non creo. Fíxate cantas migallas e manchas. Quen comeu fixo con ansia. Laureano. Crisanto axudoulle a fuxir. Son moi bons amigos, por que non? Que é isto? Parece unha peza do órgano de Crisanto. Tomás, mira. Pablo, non te entreteñas, vamos. Non, mira. O que nos faltaba. Bótelle un ollo ao motor. Eu non entendo nada de coches. Eu tampouco. Maldita sexa, Laureano. Vostede algo saberá destes trastes. Arranxo pola conta que lle ten. Veña, vamos. Poña ao andar ou as cousas poñeránse moi feas para todos. E ti non te movas, Matilde. Rápido, carafio. Xa está. Tiña frouxo un cable. Veña, rápido, para o coche. Atalle as mans. Non fai falta. Non vou facer nada. Nunca sabe o que vai facer ata que o fai. Veña, agóchese. Ese non é Crisanto. E a que está ao lado é Matilde. Crisanto, non o podo nin crer. A min tamén me custou creelo, pero é así. Mi madre, onde están as pistolas de duelo? Aí abaixo no moble. Pero non sería mellor avisar a Garda Civil? Sí, pero eu tamén quero ir. Chamo a Venceslao por teléfono. Non, teño moito que contar. E a outra? Cando saístes tras Laureano, dilla a Crisanto. Porras. Maldito coche. Veña, Laureano, abaixo. E ti, Matilde, non te movas. Pódese saber que lle pasa agora a este traste. Non lle faría nada a vostede para estragalo. Xa lle dixen que non entendo de mecánica. Xa, tanto ten. Mire de poñelo en marcha. Non vai poder ser. Perdeu o cable da bobina. Pero como que perdeu? Evaporouse, rompeu, que? Ás veces simplemente saltan ou caen. Non ten amaño. Está ben. Non saben canto sinto esta varía. Non nos deixa outra saída. Imos seguir polo monte. Veña, adiante, miña. Vamos! Vamos!
Vamos, Laureano, móvase. Vamos. Son as mesmas marcas. Sei, no estudiénas ben a fondo. Entón? Isto é mailo erro na máquina de escribir. É mailo sangue no reloxo. As datas nas que chegou Crisanto... Chega, Pablo, doume conta. Agora temos que darnos presa. Hai que localizar a Crisanto. Eso vai ser un problema. Pareceume velo nun coche, ia con Matilde. Que? Está seguro? Ese home está armado. Cara onde ia ese coche? Camiño da capital. Ou da fronteira. Vamos. Estás ben? Perfectamente. Como non vou estar ben. Eu non quería que pasase isto. Estás no teu dereito de odiarme. Tenente. Raio de moza. Ainda tengo sangue frío da abondo para deixar pistas. Sempre foi moi asisada. Ainda o é. Que fai? Se nos vai matar a cara dunha vez. Cale a boca. Veña, vamos. O mellor será dividirnos. Pablo, revisa a súa arma. Ese home sempre parece ir 2 pasos por diante de nós. 2 pasos, 2 décadas. E que o trae por Celavella? Vou ocupar o posto de secretario do Concello. Xa me parecía vostede un home estudiado. Moitas gracias. Pero trátame de ti, por favor. O mesmo che digo, que santo. Que faz aí? Queres botarme unha... Aquí matou a Susana. Que ganas de remexer no pasado. Non pode ser! ¡No, no quiero! ¡Matilde! Vamos. Xa todo rematou. Rezar, fillo. Eso é o que nos queda.